Muy boas. Teño un colega gaiteiro, un bo amigo, que dice non ser merecedor do que lle pasa. E penso que sí, se non fora merecedor do que lle pasa, non lle pasaba. Este amigo é un gaiteirazo, tendes que coñecelo, Xoén Martínez Fernández, un galego medio suízo, que é flipante como vai tocando a gaita, impresionante, podedes buscalo polas redes. E vamos a tocar unha peciña xuntos, el desde onde está e eu dende onde estou. E decidimos tocar Chegaches Lola. Pois iso, Chegaches Lola con Xoén Martínez Fernández e Xurxo Jachea. Lume, a disfrutalo.